dar la enhorabuena a todos los jugadores, a nuestra gente que compareció hoy y ya te digo, el sábado ojalá venga esta gente que esos orgullos a nosotros que lo necesitamos mucho. Bienvenidos y bienvenidas a un nuevo vídeo de Fica coa bola. Si la semana pasada vivimos esto en Pasarón, hoxe a nosa queridísima lebre senegalesa Libase Gueye está en paradoiro descoñecido. Marchou de vacacións a Senegal, tiña que volver o día 29, pero non contesta as chamadas, non volveu, non apareceu por Pontevedra e anda dándolle faps a diversos chíos en Twitter, pero non aparece, non vai poder repetir a súa destacada actuación da semana pasada. E hoxe, xa sen Mario Ortiz, que marchou para o Alxeciras e coa ficha do primeiro equipo tramitada de Dérico Sende, o Pontevedra de Antonio Fernández pretende facer historia neste século XXI. Se son quen de eliminar o Mallorca, volverán a uns oitavos de final da Copa do Rei 50 anos despois. Veremos que acontece, porque onte caeu o Celta e só nos queda como representante galego o Pontevedra na Copa do Rei. Ese contra o Tenerife houbo a mellor entrada da tempada con preto de 3.200 seareiros, hoxe agárdase aínda mellor entrada. Unha porra do partido? Porra do partido, va. Ti te animas cunha porra do partido ou non? Estouche falando, Marín, linda cidade. Temos aliñación. Repite línea de 3 o de 5. Antonio Fernández a priori. Con Vaquero e Martín Díez arriba non xogan nin Charles e Rufo. Tampouco Gueye, claro. Hola. Non hai sitio para aparcar. Facía moitísimo tempo, incluso diría anos, que non vía Pasarón tan a reventar. Oxalá moitos dos que están hoxe aquí baixarán tamén no partido contra o Badaxoz da vindeira fin de semana. A ver, unha porra do partido. Comeza. Pontevedra 2, Mallorca 1. Pontevedra 1, Mallorca 1, prórroga e Jano Mallorca, prórroga. Eu dixo que gana o Mallorca 0-3. Hai toupos aí, Hai toupos. Ferve a cantina no descanso. Hai que recoñecelo, hoxe si que hai xardiñeiro. A ver, este trozo onde ia. Aí. Vai principiar o segundo tempo. Boa primeira metade do Pontevedra. Veremos que acontece na segunda. Que paradón acaba de facer Álvaro Cortés para evitar o gol do Mallorca e segue o idilio dos porteiros do Pontevedra na Copa do Rei. Lembrade que contra o Tenerife Cacharrón salvou o equipo e agora acaba de facer o propio Álvaro Cortés.
0 Mallorca en los 32 de partido. El Roma me ha dado. ¡Dale, dale! ¡Vamos allá! ¡Centro! Muriqui, mi madriña grande como un día sin pan. Ahí va, pues. Romero. Minuto 83. Madriña que acaba de ter Brais a Belenda para Vitorio de Pontevedra, ¿eh? Qué pasada que acaba de ter Brais, tío de Pontevedra. Acaba de entrar Derek Osende que debuta hoxe, saiu más ojo, bo partido. Principio agora mesmo a prórroga como Xabaril na lama loitou o Pontevedriña. Veremos agora se quen de eliminar a todo un Mallorca de primeira división. Acaba de marcar o Mallorca, que unha transición logo dunha perda ao Pontevedra e acaba definindo a Don Prats no minuto 6 da primeira parte da prórroga. Aperta agora mesmo Pasarón na procura do empate do seu equipo que forzaría os penaltis. Acaba de sentenciar Muriqui, otra transición, otra pérdida a Pontevedra, y ahora sentencia o ogro Muriqui a prol do Mallorca. Qué magua, porque Pontevedra fixera de todo para amanecer por lo menos caer na lotaria dos penaltis. Polémico vídeo do outro día, hoxe os xogadores si que van ao fondo norte a agradecer o apoio da afección. Foi unha mágoa. Hoxe houbo que roer moito Pontevedra, o Mallorca tivo que sacar a primeira unidade para vencer en Pasarón. Pontevedra vendeu moi moi cara a súa pel, ten que estar moi orgulloso os xogadores. E pouco máis, e agora pensar en Liga. E metendo hoxe, segundo datos do clube, a 10.500 persoas, que é probablemente a mellor entrada que se recorda en Pasarón nos últimos anos,
Yo no me lembro cando, non sei se odia do ascenso contra o Aro. 12.000 houbo aquel día que ascendeu o Pontevedra a segunda B en 2015 contra o Aro, pero a entrada de onte supera os 10.000 do playoff de ascenso a segunda contra o Real Murcia de 2016-2017 e os 9.000 do ano pasado co ascenso virtual diante do Salamanca. E unha mágoa que tiña que ser en Copa. E oxalá, moitos dos que hoxe baixaron a Pasarón enganchense o equipo e animen o equipo durante a Liga en Pasarón, porque o Pontevedra vai non necesitar, sen dúbida, o Pontevedra vai non necesitar para poder salvar a categoría. Así que ten moitas cousas positivas esta Copa, que xa era un regalo de por sí, xa era un agasallo de por sí, e veremos que pasa agora en Liga, porque o importante para o Pontevedra é salvar a categoría. Bueno, non se ve un c***. Grazas a todos por ver o vídeo e vémonos no vindeiro vídeo de Fica coa Bola.